Isto é Galego, unha produción de Quack FM de libre distribución realizada baixo a licenza Creative Commons. Como? Creative Commons. Ah, iso. En Infiltrados falaremos desas palabras homófonas, é dicir, que soan igual tanto en galego como en castelán e que poden dar lugar a pequenos ou grandes malentendidos. Os nosos infiltrados de hoxe son niño, vello e polvo, que son probablemente tres dos falsos amigos máis comuns e máis recoñecibles. Comecemos por niño. Sabemos que en galego trátase desas pequenas construccións que fan as aves para poñer os ovos, e non as persoas que están atravesando a súa nenez. Por moito que queiramos, os nosos cativos deixarán de ser nenos algún día e abandonarán o niño para vivir a súa vida. De feito, un neno, cando atravese a súa pubertade, comezará a experimentar cambios corporais como a saída da peluxe, que moita xente chama vello. Palabra castelá, que tamén pode ser mal utilizada cando nos referimos a algo bonito ou xeitoso, é dicir, a algo belo. Bello, en galego, é aquel ou aquilo que non é novo, cousa que a todos nos acabará pasando algún día, cun pouco de sorte. Por último, o noso querido polvo a feira é moitas veces confundido co po dos nosos mobles, e tendemos a dicir cousas como a que queremos limpar o polvo cun pano húmido, algo que o noso cefalópodo favorito non lle ía facer demasiada graza. Por suposto, non nos esquecemos da acepción máis coloquial en castelán que ten polvo, pero supoñemos que a nosa audiencia xa ten moi presente que é moito mellor practicar co exemplo que falar sobre él. Un consello, antes de chegar a vellos e que os seus nenos abandonen o niño, falen con eles sobre o polvo e o resto da gastronomía galega. Ata outra! Benvidos e benvidas ao Galegotrón, onde pasamos do castelán ao hipergalego como a que non quere a cousa. El hombre estaba tan despistado que no se dio cuenta de que su perro huyó precipitadamente al divisar un gusano gigante. Y ahora, en galego. El hombre estaba tan despistado... O tipiño estaba a velas vir... ...que no se dio cuenta de que su perro huyó precipitadamente. Y no se coscou de que o can liscou a fume de carozo. Al divisar un gusano gigante. En canto viu un verme noxento grande coma un mundo. O tipiño estaba a velas vir e non se coscou de que o can liscou a fume de carozo. En canto viu un verme noxento grande coma un mundo. Galegotrón, segue os nosos consellos e semellará que papaches o dicionario xerais. A outra historia de Galicia. A prehistoria. Os primeiros habitantes de Galicia eran neolíticos, pero como iso non tiña ningún mérito, fixéronse megalíticos, ou sexa, neolíticos pero mil veces mellor. E para demostrar o carayudos que eran, adicábanse a mover pedras tan grandes e pesadas como a mil pedras. E por iso mesmo chamáronlle megalitos, lóxicamente. Cando acumulaban dous ou tres megalitos, chamábanlle dolmen, e cando acumulaban máis, selles caían. E pouco máis sabemos destes megalíticos, xa que polo visto adicaban a meirande parte do tempo a gerrear cos megalíticos do outro lado do monte. Iso sí, lo tempo no que non gerreaban, tiveron tempo de facer aquelas misteriosas inscripcións chamadas petroglifos, das que precisamente por seren tan misteriosas non temos moitos máis datos. O caso é que a estes megalíticos selles foron unindo tribos de inmigrantes celtas chejadas das terras do norte, e co tempo, entre os uns e os outros, foron configurando a que se deu en chamar cultura castrexa. E por que se chamaban así? Pois porque vivían en castros. E que eran os castros?
os castros eran poboados feitos con pedras grandes, ou xexa, mejalitos. Se para facer un castro usaban 1 millón de mejalitos, un castro sería máis ou menos 1 teralito. Está claro, non? Estes castrexos, igual que os mejalíticos, nunca dixían que non a unha boa liorta. E, como aqueles, tiñan ese gusto peculiar e inexplicable por debuxar nas rocas esas espirais e figuras geométricas extrañas. Pero en vez de chamarlles petroglifos, estes chamáronlles trísceles. Os castrexos non se pode dicir que tiveran unha consciencia de seren unha civilización o que se di cohesionada. Claro, o teren esa ansia constante por gerrear, como ian ser amigos uns dos outros, se estaban todo o día en jarda, aí aburridos, desexando atoparse cun inimigo para reventarlle os miolos. Sen internet, nin PlayStation, nin nada, que vas facer? Matar inimigos, lóxicamente. Que en canto asomabas polo cambio de rasante do monte, viñanche frechas en riba que non sabías nin de onde. A única vez que as tribus galaicas deixaron de gerrear e se uniron foi para ir matar os astures. E a única vez que se uniron os galaicos e os astures foi para ir matar os cántabros. Que llevas facer ser a súa afección? Matarse entre eles? Quen somos nós para xulgalos? Se ao fin e ao cabo viviron así durante xeracións. Felices, en paz e armonía, matándose uns aos outros en meterse con ninguén. Esta situación idílica non podía durar, claro. Os povos castrexos de nada lles ía servir deixar de gerrear entre eles e unirse fronte ao novo inimigo común, xa que este inimigo ía resultar demasiado poderoso. Pero diso falaremos no próximo capítulo. Ou sexa, que continuará. Ata logo. Chegou o momento de Isto como era, en Isto é galego. Así é, esta é a sección onde lles corriximos os fallos aos que falan mal. Como, como? Que o que facemos cos fallos dos que falan mal? Corriximoslos. Ajá, caíches na trampa da... contracción pronominal. ¿Contracción? Están de par dos pronomes. Non, non, non. Analicemos a túa frase. Corriximos os fallos os que falan mal. Os fallos é plural, polo que sustituímos polo pronome os. Os que falan mal tamén é plural, polo que sustituímos polo pronome yes. Claro, eu dixen corriximoslos cando axeitado sería corriximoslles os. Non exactamente, porque hai que contraer. E a contracción de yes e os é yelos. De acordo, entón sería corriximoslles. Porque lles corriximos algo en plural a unha persoa do plural. Exacto. E se eu lle corrixise só un fallo a toda esa xente? Entón, facendo o mesmo de antes, lles máis só, ou o que é o mesmo, llelo, corriximos llelo. Entón, resumimos. Corrixinlle o fallo a ese rapaz. Lle máis só, yo corrixinllo. Corrixinlle todos los fallos a ese rapaz. Ye mais os, yos, corrixinllos. Corrixinlle un só fallo a todos los rapaces. Yes mais o, corrixinllelo. Corrixinlle todos los fallos a todos los rapaces. Yes mais os, corrixinllelos. Benvidos e benvidas a Adiviña, a sección de vocabulario de Isto é Galego. A sección que non che costará un peso e onde non te adiviñamos o futuro, senón que ti es o protagonista. Es ti quen ten que adiviñar a palabra. ¿Estás disposto? ¿Estás disposta? Pois arriba e alaimos! Pista número 1. Que como di miña mai, caer cara arriba é moi difícil.
Oh, pois a miña nai di que teño que comer de todo para crecer. E que bebo zume antes de que marchen as vitaminas. E ademais fai escuma branca e todo. E tamén iban a lavar a cabeza debaixo con bikini. Ai, a miña nai usa bañador. Cala. Xa o tes? Mellor dito, xa a tes? Porque é unha palabra feminina. Si? Non, non é ducha. Pista número 2, entón. É unha adiviña. Cortina do baño natural. Burbullas precipitadas o baleiro. Auga en forma de mural. Non a fai un carpinteiro. Difícil, eh? Queres xa a pista número 3? Moi ben, pois tes que adivinar a palabra que non se di, pero que se escoita. É dicir, adiviña o son. Sorte! Sabedes o chiste do indio fuertote? No. Non, conta, conta. Vai un indio navegando por un río cando de pronto a súa canoa tropeza cunha pedra. Está a punto de dar a volta e caer, pero non o fai e di: "Indio fuertote, puro machote", e continúa. Non sei se notades, pero eu é como se estivese alí. De súpeto unha rama de árbore parte e cae enriba da canoa dándolle nas pernas ao noso protagonista. "Indio fuertote, puro machote", e continúa. Agora escoítase o son dunha cada vez máis próxima. Esa. E mentres o indio rema rapidamente cara a outro lado para non caer na, di: "Son a raíña dos mares". Eu coñecíao, pero o indio atacaba con seus inimigos con frechas. Xa, pero é que é. E non frecha, palabra en isto é galego. Agora sí, eh? Efectivamente, fervenza. Caída de auga desde certa altura causada por un brusco desnivel do terreo. Moi ben, sabíamos que o ías adiviñar. Por algo, isto é adiviña, en isto é galego. Ata a próxima. Ata aquí este novo capítulo de Isto é Galego. No próximo, máis e mellor. Bueno, se cadra. Como que se cadra? Se cadra, se cadra. Sempre din os galegos que somos indecisos, que non nos decidimos. Home, se cadra. É que depende. De que vai depender? Pois, é porque dices.